Estas son imaxes do ano pasado, corresponden ao primer taller de carros para nenos. A iniciativa tivo moi boa acollida e por iso se repite este ano. Mañá é o derradeiro día para anotarse. Custa 10 euros e nel podrás iniciar nas cuestións básicas do arranxo e construción sobre o carro do país. Desenrolo do tema a representar é un obradoiro de pintura sobre cartón, madeira ou escaiola. Será a partir da semana que ven e da seguinte, que son as dúas semanas anteriores ao folión. Se volverá a facer no mercado gandeiro, e o leva Ibarra, outra vez o este carroceiro que estuvo ano pasado. E, bueno, a partir de... para rapaces a partir de 13 anos, por aquilo de que, bueno, andan con martelos, con serras, con este tipo de cousas, que teñan unha certa idade xa para manexar este tipo de ferramentas. Temos a inscripción limitada, quen este interesado que se vai poñendo en contacto con nós, porque sabemos que xa hai uns cuantos rapaces que van repetir. A inscripción se fará no Barmanis, temos ali uns impresos para que rellenen. O ano pasado houve problemas coas xugadas de vacas para arrastrar o carro dos rapaces, un problema que se agudiza co paso dos anos. O ano pasado tivemos algún problemiño no que foi o tema das vacas, este ano, principio, temos unha xugada xa palabrada, que xa lle botamos un vistazo e pensamos que non se repetirán os problemas do ano pasado, pero, bueno, sabemos que o tema das vacas, a todo día en sí, nunca podes estar moi seguro do que che vai a vir e como van a responder. É un tema que cada ano costa máis atopar as xogadas. De verdade que se está buscando por Paradela, todos pobres do arredor, pero xa despois chegando a Paradela, antes, Xavier Viana, sei que estou mirando algo do que había polo norte de Portugal, cada ano nos imos máis lexos a buscalas. Claro, a parte xa non é atopalas. É o tema de que estean un pouco xunguidas, o folión, o que en si o folión, non hai animal que este preparado para o que facemos aquí. Bueno, se sigue intentando mentre se sigan sacando onde poda ser, pero claro, os problemas que o ano pasado é moi difícil evitar que che veña alguén con unha xogada que lle estás explicando para que é, o que as vas ver e que tal, e despois como respondan aquí xa é, por decirlo de alguma maneira, un pouco unha lotería. Pero non só se repite o taller de carros. O sábado pola tarde poderemos ver outra vez estas imaxes. O folión comezará xa polo día, onde nos atoparemos cos carros xa rematados e, como non, os carroceiros, así como artesáns facendo os seus traballos. Unha iniciativa que contou co respaldo dos visitantes que xa chegaron para participar neste evento festivo. Por iso se repite. Este ano, ademais, haberá novidades. O que queríamos era este ano buscar... pois aumentar un pouco a participación e o espectro de xente que poida haberse involucrado. Entón, buscamos neste caso facer como unha especie de xogos de habilidade, xogos motrices e demais, para que a xente poña a prova a súa destreza, non? E así, pois, durante todo a tarde do sábado, que haxa sitio alrededor dos sitios onde estarán os artesáns, os carros, pola zona bella, se supón, en principio, para que tanto rapaces, máis cativos, incluso que os 13 anos, para que todos poidan participar, xente maior e demais, poida, pois eso, medir a súa habilidade, as súas forzas, con xogos tradicionais, non? Que poidan complementar un pouco o que sea o día de ocio e de pasalo ben, no día dos carros. A organización está moi animada co evento, xa que recibiron as felicitacións de moita xente pola iniciativa, sobre todo polos artesáns. Quedamos bastante contentos do que foi saindo, dentro das posibilidades que había. A xente, penso que a que foi por ali a botar un vistazo do que se estaba facendo, gustoulle, animounos a que se repetira. O tema dos artesáns traballando ali en vivo, a verdade que moita xente nos comentou que estaba bastante, bastante ben. Intentaremos este ano repetir, estamos tentando traer artesáns que estean os máis relacionados cos propios temas que se fan nos carros. Un día no que se invita un ano máis a sair á rúa xa dende a mañá ataviados coa roupa de carroceiros para ambientar o pobo durante toda a xornada e celebrar así a festa por excelencia de Chantada, o Folión de Carros.